Boa rapazada, estamos aquí. Supoño que este ano iría desvendo a camiseta dos Airiños de Caldelas. Este ano, pois nada, montouse algo espectacular con esta xentiña e viñamos ao fin de festa, aos fachós de Castro Caldelas. Temos aquí ao Sebastián e vai arder, está que arde o rapaz, porque veña mañá a festa. Mañá teremos unha festa espectacular. E agora temos aquí ao Juan. Vámonos a ver como nos conta de que vai o tema este dos fachós. Bueno, temos aquí ao compañeiro Juan dos Airiños de Caldelas, que nos vai explicar en que consiste os fachós. Eu acabo de alucinar, vou vos enseñar a longitude desto. Eu pensei que era pois un pau con palla no final, pero como podedes comprobar, isto é como unha serpe que leva unha corda por dentro e vai todo rodeado de palla, que mañá xa veredes o que fai esta xentiña con el. Explícanos, por favor, un pouco, pois, un pouco da festa e que é o que tes na man. Moi boas. Este, como xa vistes, se vos explicou o Turbegal, este é o fachón grande, que sabedes que son 40 metros de fachón. Non fostedes ao barato, eh? Non, aquí non andamos con bromas. E este é o fachón tradicional. Bueno, este é un pouco pequeno, digamos, pero para ver a idea do que é un fachón, válenos. O fachón está feito de palla, neste caso de palla de... Non leva mango, eu pensei que levaba un mango. Este é só palla con dous atadillos, bueno, antes era un pouco máis grande, se levaban máis atadillos. Palla atada con palla, nada máis, 100% palla. Isto, palla de... Vegano. Sí, isto está riquísimo, isto con pouco xamón que está máis rico ainda. E isto, bueno, é dicir, esta palla tense que mallar o xeito tradicional e despois faise o... O sea, como un monlle, máis ou menos. Sí, un moncho, aquí chamamos un moncho, faise, o sea, collese así un pouco de palla e vai facendo atadillos. No grande, algo parecido, moita máis palla e os atadillos un pouco máis longos e tronzados. A única diferencia é isto levase en posición vertical e isto levase en posición horizontal e con as forquitas na parte de adiante. Pero os atados do grande, digamos que é para manter a consistencia e polo que me decías o do pequeno é como para regular o que? Sí, é dicir, cando prendemos lume nun fachón destes pequenos... Arde ben, me cago. A ver, non, ainda non arde moi ben. Vamos ver. Vamos poñer así un pouco para que vaya collendo algo de tiro. Pois eu pensei que isto levaba un mango. Pois isto é só palla e cos atadillos o que tens que facer é ir controlando. Se subes, controlas o tiro e se baixas... O sea, fai de regulación como do aire, do tiro, dunha chimenea. Aprétalo máis ou aprétalo menos. Ajá. E sabes que isto que bota moito fumo. Bueno, pois nada. Mañá vedes... Mañá continuamos coa festa. Arrimádevos por aquí, que temos festa mañá. Veña, viva Castro Caldelas. Vivan os fachós. E vivan os fachós. Veña, unha apertiña.